la Junta de Personal de la plataforma SOS Sanidad Pública. Como sabéis, estamos aquí una vez más reclamando, en primer lugar, recuperar a nuestra sanidad pública de todas las privatizaciones y, a más importante de ellas, recuperar o Álvaro Cunqueiro para a sanidad pública. Pero también estamos aquí, diante de este anexo 1 del Hospital Seral a día de hoy, porque es muy importante reclamar que se mantenga uso sanitario del anexo 1. O anexo 1, como sabedes, estaba destinado a ser o centro de alta resolución da cidade de Vigo, donde as consultas dos especialistas estarían achegadas a cidadanía sin ter que desplazarse ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Pero tamén un centro de alta resolución facilitaría a coordinación entre atención primaria e atención especializada. Por eso, non podemos perder unha infraestructura sanitaria tan importante, unha infraestructura sanitaria que ademais xa está dotada de recursos. Non podemos desperdiciala para que lle cedan para facer un aparcamento para a cidade da Xustiza. Non podemos consentilo porque nunca máis recuperaríamos unhas instalacións con estes metros cuadrados e con estas instalacións xa feitas. Por eso é tan importante. Tamén é importante para a cidadanía, para os traballadores e traballadoras da sanidade e para a Plataforma de Sanidade Pública recuperar o Hospital do Meixoeiro para que cumpla a función que ten que cumplir. Necesitamos que o Hospital do Meixoeiro xogue papel fundamental na área sanitaria. E para que iso sea así, para que o Hospital do Meixoeiro poda xogar ese papel, necesitamos que se dote dos recursos que lle quitaron. Necesitamos que teña unha unidade de cuidados de pacientes críticos, porque senón non se poderán facer operacións máis complexas. É certo que se están facendo moitas operacións no Hospital do Meixoeiro. É certo tamén que esas intervencións son necesarias, pero tamén é certo que as intervencións que se fan son de baixa complexidade e as de mediana complexidade se están derivando todas a sanidade privada, cando temos un recursos no hospital infrautilizados e a mitad das camas pechadas. Por eso reclamamos que o Hospital do Meixoeiro se dote dos servicios necesarios para facer as intervencións de mediana complexidade que hoxe están derivando con cartos públicos a financiar a sanidade privada. En ese sentido, sabemos que o Hospital Álvaro Cunqueiro non chega porque, por cumplir con requisitos da concesión, o Hospital Álvaro Cunqueiro é máis pequeno e non ten toda a capacidade para atender o 100% da cidadanía. Eso fai que sexa ainda máis importante a función que cumple o Hospital do Meixoeiro. E tamén necesitamos que se faga nesta área sanitaria un plan de choque contra as listas de espera. Non podemos consentir ter as listas de espera máis grandes prácticamente de todo o Estado, desde logo máis do doble co do resto das áreas sanitarias de Galicia, e que, mentras tanto, mentras temos esas listas de espera, se estén pechando camas. Non podemos permitir que haxa camas pechadas mentras haxa unha sola persona que este en lista de espera. E tampouco podemos consentir que os cartos que din que dedican a paliar as listas de espera se dediquen a financiar a sanidade pública. Temos que exigir que a lista de espera se resolva no marco da sanidade pública, non derivando pacientes a privada. Cada paciente que se deriva a privada son cartos públicos que se van da sanidade pública. E, por lo tanto, reclamamos que se faga un plan de choque contra as listas de espera e que se faga un plan de choque invertindo cartos na sanidade pública, que é a sanidade de todas e de todos. Como sabéis tamén, desde a Plataforma por Sanidade Pública e desde a Xunta de Persoal se presentou unha demanda na Comisión Europea polo modelo de licitación do Hospital Álvaro Cunqueiro. Tamén sabedes que esa demanda foi admitida a trámite e que estamos agardando para que a Comisión Europea nos responda a esa demanda. Tamén é un feito importante que fora admitida a trámite. Pensamos que é unha demanda ben documentada desde o punto de vista técnico-judicial e tamén temos que decirvos unha cousa, que esa demanda costou-nos 6.000 euros. Temos pagados 2.000 euros desa demanda, pero todavía nos quedan cartos por pagar. Por eso, a través das redes sociales, estamos facendo unha campaña a través dunha rede de financiamento, desto que chaman crowdfunding, para que cada un poña, con que cada un poña moi poucos cartos e moita xente pon, conseguiremos acadar esos cartos que necesitamos. Esa plataforma é Goteo, e miraredes en Facebook e en outras redes sociais o acceso para poder colaborar na financiación. É moi importante, porque temos que garantizar que podemos pagar esa demanda e que podemos seguir por esa vía, porque esa vía pode abrirnos as portas dun xeito moito máis doado para recuperar o Hospital Álvaro Cunqueiro para a sanidade pública.
muchas gracias una vez más por acudir a concentración y los campamentos, la plataforma por sanidad pública y la agenda de personal. Es fundamental, sabemos que en estos días era difícil, sabemos que estamos en un periodo, no que cada quien está de vacaciones y que acabeza la otra cosa, pero nos pensamos que era importante mantener esta chama acesa. No podemos dejar que se apague, tenemos que continuar. En septiembre tenemos que dar guienda más fuerte. Muchas gracias. A seguinte movilización que temos é o próximo xoves, ás 12 da mañán, diante da antiga dirección provincial da Rúa García Barbón.